Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. En este domingo 19 de xaneiro, mes de Castelao, acompáñame, como sempre, Francis Queijo. Moi bons días, Francis. Moi bons días. Bueno, temos un tempo con bastante calor, 23 grados de temperatura, unha humedade de 90%, xa están caendo unhas pingueiriñas aquí na Ciudad Bella de Montevideo. E en Galicia, en Galicia o tempo en Santiago de Compostela, 6 grados, moito frío en Santiago, e unha humedade que se chega ao 80%. Empezamos a nosa audición de hoxe. Cando en novembro do ano pasado o conselleiro de Cultura propoñía declarar o ano 2025 como ano de Castelao por mor do 75 aniversario do seu pasamento, todos pensamos que algo podía cambiar na conciencia cultural do goberno de Galicia. Pero chegou o 7 de xaneiro, data da defunción de Daniel, e a fundación que leva o nome da Igrexa Figura organizou un acto en Bonaval, onde repousan os seus restos no panteón de galegos ilustres, ao lado precisamente de Rosalía, de Brañas, de Ramón Cabanillas, de Fontán e de Asorei. 3 días despois, o Centro de Radio e Televisión de Galicia, no seu telexornal, afirmaba que en esos actos non estuvo presente o BNG, o Bloque Nacionalista Galego, cando nesa mesma pantalla, e á esquerda do conselleiro de Cultura, estaba sentada Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago, e membro executivo do BNG. E un pouco máis atrás vimos a Olalla Rodil e a Iria Castro, tamén do Partido Nacionalista, o que implica aquel vello dito: cóllese antes a un mentireiro que a un coxo. Pero ademais, cando o comenta a Televisión de Galicia, que está financiada cos cartos de todos os galegos, mentindo para ter contento o seu dono. Visto, pois, como comenzou o ano Castelao, nós preguntámonos que é o que pode acontecer nestes 12 meses coa figura polivalente do noso Daniel Castelao. Ninguén pode dudar que Castelao foi unha persoa de esquerdas. Foi, ademais, un nacionalista convencido. Pero, como dixemos o pasado domingo, foi, sobre todo, un galego político. E todo iso notase en todas as facetas da súa vida, tanto persoal como artística. Este foi o Castelao que quixeron ocultar, reducindo a unha figura artística e literaria que, sin duda alguna, será o que máis destaca a oficialidade. Pero insistimos, Castelao foi un político nacionalista. Polo dito, amigos,
Nós albergamos moita esperanza no verdadeiro Castelao. Ese Castelao que dentro de uns días, precisamente o xoves día 30, homenexará o noso patronato como artista, como escritor, pero sobre todo como concienciado co porvir de Galicia, é dicir, o Castelao político. É dicir, como lles digo, o Castelao político. Un Castelao que debe ser estudiado nos centros de estudio, nas asociacións socioculturais e veciñais, nas bibliotecas, nos clubs de lectura e nos obradoiros que se imparten no mundo da emigración. Porque Castelao foi tan grande que nadie é capaz de reducir a súa condición humana, inda que no pretenda, sexa quen nos goberna en Galicia. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo.
Amigos, a definición de teoloxía di que é unha ciencia que se enfoca no estudio de Dios coas relacións cos seres humanos. Pero que pensan os teólogos de Dios? Quen é Dios según a teoloxía? Como se chama o Dios verdadeiro? Un tema complicado en estos tempos que andamos. Tratalo dende a nosa ignorancia só nos levaría a sentirnos máis profanos. Podría parecernos que o avance a ciencia faga inútil todo o debate sobre a existencia de Dios, pero nada máis lonxe da realidade. O tema de hoxe ben poderíamos definilo como teoloxía e iglesia en Galicia. Cando son as 9:11 minutos en Montevideo, a 1:10 minutos da tarde en España, estamos en contacto con don Andrés Torres Queiruga, sacerdote católico, doutor en Filoloxía e Teología, escritor e membro de número da Real Academia Galega. Don Andrés, moi bons días dende Montevideo, gracias por atendernos. Bos días desde Santiago, encantado. Don Andrés, que papel cumpre a teoloxía dentro da cultura galega? Ben, como dentro de toda a cultura, porque a teoloxía responde a preguntas que todos levamos dentro. As respostas son distintas, naturalmente. Hai quen non encontra resposta a esas preguntas fondas porque existimos, que pasa coa nosa morte, vale a pena vivir. Todo esas son preguntas que levamos todas as persoas. Deus é unha resposta, a resposta religiosa que ao longo da historia humana se foi dando nas distintas religións, e nós, eu en concreto, dedícome ao estudo, á reflexión sobre a resposta que deu Xesús de Nazaré no seu Evanxeo. Don Andrés, por que merma a fe dos galegos? Vostede editou en 1972 un libro titulado A crisis actual da conciencia religiosa. En que se basa? En que, bueno, a crise é como toda a cultura humana ten camiños na historia, e entonces todas as ciencias, a mesma filosofía, por lo tanto tamén a religión, vai cambiando co paso do tempo porque ten que adaptar as súas. Eu sempre digo, se agora alguén de nós intentasen curarnos unha enfermidade coa medicina do século XVIII, morríamos seguramente. Por qué? Porque a medicina, ao entrar na modernidade, tivo que cambiar os seus principios, tuvo que entrar en novos problemas, novas preguntas, novas respostas, e a religión tamén. Eu escribí un libro justamente que o fin do cristianismo premoderno, é dicir, se nós seguimos pensando como interpretando a religión, interpretando o Evanxeo como facían no século IV, no século V, no século XII, o que digamos non se pode entender hoxe. Por lo tanto, se queremos falar de Deus hoxe, temos que usar palabras novas, temos que responder ás inquedanzas que temos hoxe, aos problemas que temos, responder ás obxeccións e ás dificultades. Eso é do que se trata, actualizar a maneira de interpretar, comprender e anunciar o Evanxeo. Don Andrés, vostede traduciu a Biblia ao galego, fixo dunha maneira literal dentro do hebreo, grego, arameo, está conforme con todos os contextos do que di a Biblia? Vamos a ver, eu non fixen a traducción, eu estive na coordinación de moitos tradutores, tamén fixen a traducción de algún libro, porque do grego, porque eu non estudiei hebreo, de grego sí. Entonces realmente a traducción da Biblia é unha empresa enorme, por eso estiveron traballando nela moitos especialistas, como pasa en todas as nacións. Entón a Biblia non é un libro, é unha biblioteca de 70 e pico libros. Claro. Eso hai que terlo moi en conta porque foron escritos ao longo de 1000 anos. Por lo tanto, temos que pensar que non todos os libros se poden tomar a letra en todo o que din. A min gusta dicir, eu teño entre outras cousas, un curso de teoloxía para seglares, e sempre digo eu, a Biblia é un camiño. En un camiño, un vai descubrindo cousas, vai dando conta que entrou por camiños equivocados, vai camiñando ata que chega á meta que busca. Ben, se eu repaso a Biblia desde o Antigo Testamento, encontro cousas maravillosas, pero entendo cousas horribles.
porque forman parte dun camiño de ir descubrindo a Deus. Deus estáse sempre manifestando, pero nós temos moi pouca capacidade para comprender o infinito, o trascendente, o que está na base creando o mundo. Por lo tanto, todas as religións son eso, todas as religións están intentando captar o que Deus está manifestando na creación e, sobre todo, no noso interior, nos nosos profundos desexos, nos nosos desexos. Pero vamos interpretando. Nesto hai, pois, moitos erros e preciosos descubrimentos. Cando un lee a Biblia, e a mí é algo que me encanta, escribí un libro sobre a revelación, justamente, todo un tratado de 500 páxinas, nada menos, para ver como se foi facendo a revelación cristiá, tamén nas outras religións. Eu sou moi respetuoso con todas as religións, pero creo que ese camiño de descubrimento de Deus, de acoller o que Él nos está tratando de manifestar a través de todo, pois na Biblia foi collendo un camiño de 1000 anos que chega a Xesús de Nazaré. E cando chegamos a Xesús de Nazaré, e agora estou traballando justamente sobre este tema, pois encontramos a unha persoa que di cousas de Deus que xa son insuperables. Unha vez que un descobre en Deus que é un pai, un papá, apá, é a palabra que usaba Xesús, é só a mesma que papá, que nos di que é un pai de amor infinito para todos e, sobre todo, para os pequenos, para os desprezados polos demais, para os que sofren, para os que están abandonados, e que ama a todos con igual amor, sin excepción ninguna. E que é perdón incondicional. Recordemos a parábola do fillo pródigo. O que fixera o fillo é unha parábola, é un conto, un exemplo que pon Xesús, pero é moi significativo, porque o pecado que fixera aquel fillo, naquela cultura, incluso podían condenar a morte, porque deixaba en vergoña ao pai, pedindo a herencia antes de tempo, marchando da casa, era unha vergoña tremenda para seu pai. Por lo tanto, cando el xa pasando fame, quere volver, di, bueno, vou ali e que me traten como un criado. E chega cheo de medo. Pero con que se encontra? Con un pai que o está esperando, que lle sale ao camiño, nin siquiera lle deixa confesarse, e o que fai é unha festa en vez de poñer un castigo. Tan é así que o irmán maior non entendía que ele protesta, e o pai dille, pero si, teu irmán estaba perdido, recuperámolo. Estaba morto e volveu á vida. Temos que facer festa, porque o único que lle interesa a Deus é o ben das persoas. Ben, quero dicir que Xesús, ao descubrirnos un Deus de amor infinito e de perdón incondicional, non nega nada do de todas as religións, pero dinos que este é o criterio último co que temos que xulgar todo o que pensamos e dicimos de Deus. Don Andrés, non é o primeiro sacerdote que se adica á defensa do idioma de Galicia desde os vellos tempos do cura de Fruíme, pero podemos poñer como exemplo o noso recordado Manuel Espiña ou Ferro Couselo. Como empeza vostede a comprometerse coa cultura galega? Ben, eu fui educado desde pequeniño en galego, pero é verdade que para descubrir de verdade a cultura galega foi cando estudiei fora de Galicia, en Comillas, na Universidade Pontificia de Comillas, que está en Santander, no norte de España, agora está en Madrid, e entón ali foi cando caín na conta, sobre todo, efectivamente, que somos unha nación, que somos un país cunha cultura que estaba un pouquiño marxinada, ou un moitiño marxinada, e que era preciso, porque temos un idioma precioso, temos unha cultura moi fonda, non é grande, non é unha cultura como a alemana ou a francesa, nin siquiera en conxunto como a española, porque somos unha nación pequena. Temos que pensar, gran parte de nós estades en América. Moitos sodes galegos que polo menos de orixe que estáis aí. Por lo tanto, somos unha cultura, unha nación pequena, pero que temos unha cultura preciosa e que naturalmente é o que nos toca a nós. Que un sexa fillo dunha familia rica, dunha familia pobre, dunha familia noble ou dunha familia burguesa, é fillo da súa familia. E entón o honor de alguén é amar a súa familia, cultivar a súa familia e vivila. Entón eu, desde fora, descubrín que realmente eu era galego, eu sempre me sentín galego, desde logo, pero entón comprendín toda esa profundidade desta creenza e entonces eu, que estaba estudiando teoloxía con moito interés, con moito entusiasmo, pois dixe, vou dedicar a miña teoloxía tamén, pois a que a Igrexa galega comprenda que debe ser galega, que debe pronunciarse en galego, que debe celebrar en galego, e entón encontreime tamén con xentes, como acaba de decir Manuel Espiña, outros, eu estudei moito a Amo Rival, que foi un gran sabio, pois todos estes me animaron a consagrarme
a Igrexa Galega, empecé a dar clases en galego, ao principio non estaba permitido. Temos que pensar o horror que é. Ao principio, cando empecé a ensinar teoloxía, non estaba permitido. Eu, desde logo, non me sometín e empecé a mezclar galego e castelán nas clases, e entón chamoume o cardeal para decir, mira, que está prohibido. Digo, o cardeal Quiroga, de entrada. E cando me dixo eso, dixen, bueno, pero señor cardeal, solo dou parte falo solo parte en galego. E dixo, bueno, a partir dese momento empecé a dar todas as clases en galego sin que ninguén me impedise. No, ou sea que o cardenal Quiroga Palacios non se opuxo a que vostede dira as clases en galego, non? Claro, eu comprendín que estaba oficialmente prohibido, pero eu comprendín na súa maneira de decirme que alguén me acusara, naturalmente, que fora ali, na maneira de contestar a miña cousa, que eu só dou parte en galego, el dixo, bueno, a partir dese momento eu comprendín que me daba permiso para dar todas as clases en galego, como de feito fixen sempre ali, e logo na Universidade Civil, que tamén ensinei filosofía da religión e outras asignaturas, eu sempre falei en galego. Don Andrés, non quero que se me ofenda, pero por que lle trouxo problemas a súa concepción sobre o Espírito Santo? Non é sobre o Espírito Santo. A ver, é dicir, sempre que un teólogo, o papel do teólogo non é repetir o que se di. O papel do teólogo é tratar de abrir camiños á comprensión da fe. A fe temos todos a mesma. Eu non teño a fe distinta dos meus bispos, nin do Papa, a quen admiro moitísimo, por certo, senón que a veces hai aspectos que eu interpreto de outra maneira. Eu teño unha gran paixón filosófica, creo que levo 80 e tanto anos estudando, o sea, teño toda a miña dedicada a isto, bueno, e non sempre interpreto as cousas como as interpretan outros, pero a miña teoloxía estou convencido que é profundamente ortodoxa. Eu sempre digo, incluso pode non ser a millor, indudablemente que non pode ser a millor de todas, pero non é a menos piadosa, a menos religiosa e a menos comprometida de corazón coa miña fe, coa figura de Xesús. Levo como 5 ou 6 anos tratando de escribir un libro sobre Xesús. Pensa o que significa dedicación de toda unha vida. Ao final, xa da miña trayectoria de estudo, levo 6 anos traballando neste libro para comprender un pouco mellor a figura maravillosa de Xesús de Nazaret. Dígame unha cousa, falaba destas cousas cando iba á casa de Ramón Piñeiro? Certo, claro. Éramos moi amigos. Sí. Gran parte tamén, teño que recoñecer que gran parte do meu compromiso con Galicia foi axudado por Piñeiro. Coñecino moi pronto, cando eu era estudiante, fixémonos moi amigos, e temos falado moito de todo. Ele era un home moi sensible ao religioso, pero el vive tamén do trauma famoso da Guerra Civil en España, que foi unha división tremenda, porque houve persecución da Igrexa, pero logo a Igrexa non soubo poñerse ao lado do perdón e insistir no perdón. Entón, aí a Igrexa non acertou, sobre todo despois da guerra, non acertou a estar no seu lugar, e entón moita xente con razón quedou resentida. Pero Ramón Piñeiro tiña un gran sentido da trascendencia, e falábamos moito tanto de filosofía como de teoloxía, dos problemas que eu estaba tratando, e, por suposto, de Galicia e da Igrexa Galega, moito. Don Andrés, por primeira vez en 2000 anos, un Papa, Francisco en este caso, nombra unha muller para dirixir o Ministerio do Vaticano, Simona Brambilla. Aumentou así a muller en ocupar cargos na Santa Sede? É unha boa señal? Evidente. Eu estou convencido de que este Papa vai a entrar na lista dos grandes papas de toda a historia. Ben, no tema da muller, eu naturalmente tenho un problema en contra unha cultura aínda que non está á altura no feminismo. E a Igrexa toca temas moi serios e moi sagrados, e normalmente costalle moito cambiar. Como eu digo, a barca de Pedro é un gran transatlántico que ten 2000 anos, que non é unha broma. Entón, moverse, cambiar certos grupos, costalle moito traballo e lenta, pero vai cambiando. Entón, o tema da muller na Igrexa está cambiando radicalmente, pero aínda non pode adaptarse totalmente. E o Papa o que está facendo é dar pasos para que realmente esta actualización que aínda está pendente
está moi feita, hai moita máis liberdade e moito protagonismo da muller na Igrexa do que había, pero aínda non estamos á altura do que debemos estar. Ese é justamente o papel da teoloxía, ten que ser traballar neste sentido. E o Papa está moi convencido de que realmente a muller é igual que o home na Igrexa, somos persoas. Deus non nos salva en canto varón ou en canto muller, sálvanos en canto fillo ou filla, e todos somos irmáns. E o Papa, está dando uns pasos enormes a nivel disciplinar, non quere entrar directamente na teoloxía, e isto tócanos aos teólogos. Eu, por exemplo, penso que non debe haber ninguna dificultade para que unha muller poida ser sacerdote igual que un varón. Pero se eu fose Papa neste momento, aínda non daría esa lei, porque aínda non está preparada a Iglesia, e sabemos que as reformas que dá o Papa provocan aínda moitas reaccións, incluso de parte de cardeais, que debían apoialo con todo o corazón, que se lle opoñen. Entonces, aí sempre o Papa ten que ter en conta todas estas oposicións que causan moito dano e que poden incluso chegar a causar un cisma na Igrexa. Entón, el, como gobernante, como pastor, ten que medir os pasos que vai dando na Igrexa. E entón, el o que está facendo é claramente dar pasos incluso moi ousados, que por primeira vez unha muller este ao frente dunha congregación que é o sumo onde se pode estar debaixo do Papa, pois indica un paso adiante enorme. Por eso hai moitos na Igrexa que protestan e din que non é verdade, que eso non é lícito e tal. Pero o Papa pon a base para seguir avanzando, que eu creo que ademais está poñendo unha base que despois xa non se vai dar marcha atrás, non se pode. Inda que viñera un Papa conservador, non pode dar marcha atrás destes pasos que está dando o noso Papa Francisco. Don Andrés, estamos no mes de Castelao. Como galeguista, que lugar ocupa o mundo de migración na Galicia de hoxe? Bueno, pois a migración está sempre presente en Galicia, na nosa conciencia. Todos tuvemos familiares, e temos familiares na emigración de América ou na emigración de Europa, por lo tanto, eso está moi presente. Castelao realmente é un símbolo. O meu povo é moi cerca do de Castelao. El naceu en Rianxa, eu naceu en Aguiño. Habrá unha diferencia, non chega a haber 30 km de distancia. Os dois somos de familia mariñeira, o pai dele era mariñeiro, o meu tamén. Por lo tanto, eu teño unha simpatía e unha empatía cordial con Castelao. De feito, confeso-vos, como sabía que me ibas a entrevistar, estuve toda a mañán dedicado a ler a Castelao e a cousas sobre Castelao, para ambientarme neste gran home, que tiña esa gracia inmensa, esa empatía co povo, esa visión artística. Miña nai mesma dicía moitas frases de Castelao, porque todos os paisanos en Galicia o recordaban dos seus chistes, dos seus dibuxos, etc. Por lo tanto, Castelao está moi presente e eu alegro moito que esteamos este ano celebrando un centenario dele. Don Andrés, onte Galicia enterrou a Bernardino Graña. Sí, eu ao acabar aquí teño que sair para ali, por eso non podo alongarme demasiado, que celebrase ahora o funeral ou a súa morte ali en Cangas, e vou a salir dentro un pouquiño para ali para asistir con todos á celebración da súa morte. Don Andrés, moitísimas gracias por estar aquí sempre en Galicia. Por último, quería que nos dixera que lle parece o noso traballo aquí dende América. Me parece espléndido, porque sempre América, vos recibides o noso galego, pero vos cultivádelo aí como se fora unha planta nova en terras novas, e vos sodes os encargados de darlle aí vizoso, darlle vida, e é unha maravilla. Eu estive varias veces en Portugal, en Buenos Aires, estive en algunhas cidades, en Santiago del Estero tamén. Por lo tanto, eu gocei aí cando entraba en contacto con xente que a veces falaban castelán, a veces en galego, pero que se sentían tan galegos como a min, e recibo moitas visitas aquí de galegos, e por lo tanto que estades vos facendo aí é para min algo admirable, algo que agradezo e algo que admiro moito, claro. Moitísimas gracias, don Andrés. Que siga cultivando ese cariño pola terra. Nos desde aquí mandamoslle un abrazo coa esperanza de algún día poder ayudar personalmente. Moitísimas gracias. Pois será estupendo tamén, gracias a vos e moito cariño para vos, para todos, para todos os que nos escoiten. Pois vamos a escoitar Campanas de Compostela. Estupendo.
espera. Levántate, peregrino, que horizonte clareza, homes, mulheres e críos seguen salvo a estela. E o corazón faga chamas, se a tua esperanza fraquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, e salvo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Speranza flaquea, e que a tua fe se de alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, besa lo ceo na terra, cando os teus ollos divisen as torres de Compostela. Temos as novas de alá. Sí, vamos con elas. Documentación na web do Arquivo de Migración Galega. Esta é unha nova que nos envía Xosé María Monterroso de Beza e que el recibiu da presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez Blanco, xunto co seu agradecemento a Monterroso pola doazón de parte do material. Parte da documentación ten que ver, por suposto, con Castelao, pero tamén con noso patronato. Na súa nota, Rosario Álvarez refírese ás actividades que se levarán a cabo en ocasión do ano Castelao. Entre elas, dá conta de que desde o 7 de xaneiro está disponible importante documentación na web do Arquivo de Migración Galega. Por exemplo, a documentación da Comisión Pro Homaxe de Galicia a Castelao, xerada na organización do acto dedicado a Castelao na súa vila natal, a instancias do Patronato da Cultura Galega de Montevideo no ano 1975, en ocasión do 25 aniversario do seu pasamento. Importa salientar que esa documentación, ademais do seu indubidable valor intrínseco, é testemunho dos moitos atrancos das institucións franquistas en contra da celebración daquel acto conmemorativo. Con esa documentación, o Consello da Cultura Galega dá inicio ás actividades que daranse en todo o ano 2025, declarado Ano Castelao. Buscan impulsar accións a favor do idioma dende a sociedade civil. Foro participativo, un país coa súa lingua.
Ese é o título dunha actividade que reunirá 6 mesas abertas ao público nos vindeiros meses, co obxectivo de ofrecer medidas concretas e de posta en marcha inmediata na sociedade civil para atallar os preocupantes datos sobre a baixa relación da mocidade co uso e coñecemento do galego, o que amosou o recente informe do Instituto Galego de Estatística. Esa é unha das grandes preocupacións deste foro, que pretende ser complementario con outros encontros convocados de a Xunta de Galicia. De cada unha das mesas espérase a redacción dun documento coas súas conclusións e, finalmente, elaborarase un informe coas propostas concretas a todos os niveis da sociedade, buscando a implicación de todos os colectivos. Bueno, Venres de Cantareiras. Xavier Díaz comparte 2 décadas de recolleita no ano das gartías da tradición musical. O músico e investigador Xavier Díaz divulgará durante o ano das letras galegas dedicadas este ano ás cantareiras 54 grabacións realizadas entre 1989 e 2011 con cantareiras de todo o país. Xavier Díaz decidiu compartir unha parte dese inmenso patrimonio composto por máis de 500 entrevistas, das que elixiu un total de 54, que compartirá a través das súas redes sociais cada venres neste ano 2025. Un venres de cantareiras que, explica, busca achegar o patrimonio cultural galego ao público, demostrando que a tradición segue viva e pode continuarse, ampliando esa escola de vida que tanto o marcou a él. Bueno, homenaxe a Alfredo Brañas, un servidor de Galicia. O Panteón de Galegas e Galegos Ilustres acolleu unha homenaxe a Alfredo Brañas, quen foi definido no acto como un servidor de Galicia. A homenaxe contou coas intervencións de Miguel Anxo Xeixa Seoane, presidente da Fundación Castelao, que estuvo o domingo pasado aquí con nos Anxo Engueira, presidente da Fundación Rosalía de Castro, Gonzalo Lebredo, traductor da obra de Brañas, e Lucas Pérez, en nome da organización do evento. Este foi o primeiro dos actos cívicos en memoria de Brañas nun 2025 no que se cumpren 125 anos da súa morte. Así, logo das intervencións e baixo o son do himno do antigo Reino de Galicia, procedeuse a realizar unha ofrenda floral na tumba de Brañas, cuxa cinta rezaba "O pobo galego". E vamos con outros proxectos de YouTube e TikTok en galego aspiran a ganar premios. Un total de 20 proxectos de YouTube e TikTok aspiran a ser os gañadores nalgunha das 7 categorías nas que se divide a 8ª edición dos premios Youtubeiras Mais 2024, que se celebrará o día 1 de febreiro no Pazo da Cultura de Narón. Este proxecto está organizado polos Servizos de Normalización Lingüística de 10 concellos, as 3 universidades públicas e a Deputación da Coruña, para fomentar a creación de contidos dixitais en galego con temáticas e formatos diversos. A alcaldesa de Narón, Marían Ferreiro, asegurou que esta localidade se une ao proxecto Youtubeiras Mais acollendo a gala de entrega de premios. Así, busca mostrar compromiso coa lingua nun ámbito o das redes sociais e a creación de contidos en internet, algo que ela dixo considera fundamental para o presente e para o futuro de calquera idioma. A creación de contidos en galego en plataformas como YouTube e TikTok constitúe unha vía imprescindible para a difusión do galego entre as novas xeracións, así afirmou a alcaldesa. Con 92 anos deixounos pa sempre Bernardino Graña, o poeta do mar e do amor. Bernardino non foi solo todo o poeta do mar con esa alta categoría poética como Manuel Antonio, porque Bernardino, como dicía Manuel María, o mar casi é o mundo. Membro da Real Academia Galega, mestre de profesión, colaborou na fundación da Asociación de Escritores de Lingua Galega, na que foi presidente de honra. Pero non só escribiu poesía, tamén destacou no teatro e na narrativa,
Como dixo o presidente da Real Academia, Freixanes, Bernardino Graña marchou e queda a súa luz, a súa obra, e inquebrantable lealtad a Galicia. Un poeta excelente, unha persoa leal, alegre e cariñosa. O cineasta e amigo Xan Leiras fixo un documental sobre Bernardino Graña, o home que quixo vivir. Sempre en Galicia, amigos, iba a xendar unha charla con el, pero non nos foi posible. A parca insaciable adiantóusenos. Que descanse en paz este digno fillo de Galicia. Unha casiña lonxe, non sei se a miña ou a túa. Aparta o loureiro verde, deixa clarexa la lúa. Aparta o loureiro verde, deixa clarexa la lúa. Que estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Estou no medio do monte, non vexo cousa ninguna. Vexo unha casiño lonxe, non sei se a miña ou a túa. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na illa para ver os mariñeiros como pescan a sardiña. Para ver os mariñeiros como pescan a sardiña. A nosa Virxen do Carmen fixo unha casa na illa. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Teño unha muller bonita, xa non quero traballare. Teño unha muller bonita, xa non quero traballare. Teño lanchas, teño redes, teño sardiñas no mare. Bueno, amigos, vamos agora con comentarlles algo que ten que ver con nós e co patronato tamén, verdad? Porque unha vez máis andará pisando as lousas das rúas de Montevideo, donde deixou tantos amigos e recordos a nosa querida amiga Yolanda Díaz, unha muller que foi a primeira voz dende América levada a cabo pola radio sempre en Galicia. Yolanda está agora ao teléfono para saludarnos a todos nós. Moi bons días, Yolanda. Bos días, como estades? Pois estamos moi ben, esperando por ti en marzo, bueno, pois, oye, xa onte me deron o billete do avión, vou para aí o día 10 de marzo. Ah, que ben. Así xa nos veremos, temos oportunidade de falar. Bueno, claro que sí, por aquí te esperamos. Vai comigo a miña irmá tamén. Moi ben, Yolanda, agora sabendo xa a data de que ti vas vir, xa fixaremos a data para a presentación do libro. Claro. Bueno, oye, eu, según me dixeron no patronato, aínda a semana pasada falei con Ana, dicen que siguen confirmando para o día 14. Ajá.
Moi ben. Yolanda, o que sí quero é dedicarche unha hora contigo aquí ao pé do micrófono. Os dous soliños vamos a falar de Sempre en Galicia en este 75 aniversario. Que che parece? Pois extraordinario, moi emotivo e con gran entusiasmo falo de Sempre en Galicia. Bueno, que esperas? Que esperas da recepción que te poden facer aquí tanto os teus amigos como o Patronato da Cultura Galega? Mira, non quero pensar moito porque me entra unha emoción tan forte que non te podes imaginar. Nunca pensei que voltaría ao Uruguai así co libro para falar, bueno, esas cousas. Penso que todos os amigos que deixei aí, que están comigo sempre, que eu sempre digo, son mitade galega e mitade uruguaya, pois vanme recibir, penso que con agarimo, con moito agarimo, como eu teño por todos vosotros. Claro que sí, e nós contigo tamén moito cariño. Yolanda, unha vez máis quero te sentir aquí, quero que os galegos de Uruguai te sintan a túa voz como aqueles anos 50, 60, cando te dirixías a xente pedindo unha esmola por Galicia, como dicía Fernando Pereira. Sí, aqueles tempos. A veces penso en Fernando e do Manuel Martínez, que salíamos os tres. Oye, levábamos unha lista de galegos porta por porta, é certo, pedindo para o patronato, pedindo para xuntarnos, pedindo para defender a nosa cultura e moitas cousas máis que xa falaremos en persoa. Claro que sí, Yolanda. Bueno, pois agradezcoche moito este saludiño. Xa sabemos que o día 11 estás aquí, o sea, se sales o 10 de aí, o día 11 estás aquí. Exactamente, e regreso o día 26. Bueno, pois xa estou dicindo que hai que axendar. Así que mira que hai tempo, hai 2 domingos para falar. En fin, eu vou exclusivamente por estar aí con todos vosotros en esa data tamén da presentación do libro e de rememorar todo aquilo que se fixo e que tanto queríamos e recordamos. Claro que sí, Yolanda. Bueno, pois por aquí te esperamos. Un biquiño e coídate do frío. Un bico forte e o meu agradecemento pola vosa amizade, pola vosa lealdade e por todo o que me demostrades. Non os imaginades o agradecemento e o sentimento que teño por todo isto que vosotros estades preparando. Bueno, pois gracias, Yolanda, gracias. Agora vamos dar conta xa de que o día 10 sale para Montevideo a nosa querida Yolanda Díaz, como ela di, a súa segunda patria, ou tal vez moi parexa ca de Galicia, Un biquiño grande, Yolanda. Gracias igualmente para ti e para todos os amigos e os compañeiros que estades grabando. Un forte abrazo. Igualmente para ti. E vamos cas novas do patronato, Francis. O patronato abrirá as súas portas o día luns 27 deste mes. E a primeira actividade que teremos será o Día de Castelao, o xoves 30. Temos programadas moitas actividades para os meses de febreiro e marzo. En febreiro teremos o Día de Rosalía, a estrea da obra de teatro en galego Xoán Bonome, o inicio dos cursos e a presentación do libro de Yolanda. Todo eso vai ser no mes de marzo. Bueno, xa iremos dando información, verdad, de todos estos eventos. Nas seguintes audicións. E temos as novas da colectividade. Contame. Tamén. Temos o reencontro da xuventude galega. A rapazada de Uruguai e Argentina que participou do programa Conecta con Galicia 2023 e 2024
amosou o seu interese en volverse a xuntar. Así xorde a actividade Reconecta con Galicia 2025, auspiciada pola Xunta de Galicia. Terá lugar os días 25 e 26 de xaneiro. E tamén Reconecta co Camiño. No marco dese mesmo encontro, a Asociación Uruguaya de Amigos del Camino de Santiago invita o día 25 de xaneiro ás 18 horas a actividade Reconecta co Camiño de Santiago. Farase un percorrido a pé polo primeiro tramo da ruta 25 km por Montevideo, desde o cruceiro ubicado no Polideportivo do Centro Gallego, en Carrasco, ata o Molino de Pérez. E por último tenemos a data de que o xoves 13 de marzo virá Xavier Díaz. Dará un único recital na Sala Cita Rosa. As entradas xa están á venda por Ticantel. Bueno, vostedes saben que as dúas mulleres máis conocidas de Santiago de Compostela son Maruxa e Coralia. Dicíndolle isto é capaz que non se dan conta. Son as irmáns conocidas como las dos Marías ou as dúas en punto. Dúas galegas de Santiago que se volverán iconos da resistencia franquista, que teñen un monumento aí na Alameda de Santiago. Pois ben, Adela Gleiger e Andrea Funata dan vida a estas dúas sufridas mulleres con un argumento escrito por Esther Carradeguas e dirixida por Nadina González. Estrénase, esta obra de teatro, hoxe ás 7:30 da tarde no Teatro El Galpón. Vai os sábados e vai os domingos. Sería interesante que a nosa colectividade fora a virar as miñas compañeiras xa teñen as entradas, según me dixo Francis. Bueno, pareceme moi ben. Dous iconos de Santiago de Compostela traídos ao teatro en Montevideo. Que temos? Música? Pois veña, vamos a escoitar a Ana Quiro. Emigrantes galegos cantan todos con ledicia, non hai terra como a nosa, viva Galicia, non hai terra como a nosa, viva Galicia, viva Galicia. Señora do Carmen, patrona dos mariñeiros, recordade dos teus fillos neses mundos estranxeiros, recordade dos teus fillos neses mundos estranxeiros. Campanas de Galicia, terra donde nacín, si moro lonxe dela, tocade ben por min. Campanas de Galicia, terra donde nacín, si moro lonxe dela, tocade ben por mí. Os emigrantes galegos cantan todos con ledicia, non hai terra como a nosa, viva Galicia, viva Galicia, non hai terra como a nosa, viva Galicia, viva Galicia.
Bueno, no noso curruncho de hoxe vamos a lembrar a Xosé María Silva Fernández, o fotógrafo de Gardel, ao cumprirse 25 anos do seu falecemento no mes de xaneiro do ano 2000. Silva naceu en Montillón de Arriba, provincia de Pontevedra, o 29 de setembro de 1897, o mesmo ano no que o seu pai morre na Guerra da Independencia cubana. A súa nai decide emigrar e tendo 6 anos e medio traino a Uruguai, o que sería o seu país de adopción. Se ben traballa como costureira, lavandeira e pranchadora, o que gaña é moi pouco. E con só 14 años, José María necesitaba ter un traballo, e foi entón que a súa nai conseguiulle emprego como mozo dos mandados na casa de fotografía del Indio, da familia Ucar. Aínda con pantalóns cortos, José María dirixiuse á Rúa Arapei, esquina 18 de xullo, para atoparse co seu destino. Alí establecería unha entrañable relación coa familia Ucar e aprendería todos os segredos da que sería a súa futura profesión. Ademais, alí foi onde coñeceu a súa esposa Rosa. A historia entre José María Silva e Carlos Gardel comenzou un día do ano 1917, cando o chamado Zorzal Criolo, por ese entón coñecido como o Morocho, ingresou xunto a José Razano no local de la fotografía del Indio. E quen recibiu a estes dous homes que integraban por aquel entón un dúo foi o mozo José María, e foron fotografados por el. Esa foi a primeira fotografía de Gardel. Mais desde ese día, o cantante non deixaría de visitar o fotógrafo cada vez que cruzase o Río de la Plata, consolidándose así unha amizade que perdurou ata o nefasto accidente que quitoulle a vida a Carlos Gardel o 24 de xuño de 1935. Silva traballou na fotografía del Indio ata 1919, cando, impulsado por Rosita, súa muller, abriu a súa propia casa fotográfica na Rúa Rontó, co eslogan «Foto Silva, o fotógrafo dos artistas, é un artista entre os fotógrafos». Ata 1960, a radio era o gran espectáculo e os artistas dependían das fotos para darlle cara a súa voz. E foi Silva no Uruguai o gran fotógrafo de cantantes, locutores, actrices e actores. Na súa vasta carreira fotografiou a moitas personalidades: Juan Domingo Perón, Luis Alberto de Herrera, Mariano Mores, Alberto Candó, José Beoloni, etc. En particular, Carlos Gardel, cada vez que viña a Montevideo, visitaba o seu estudio fotográfico, o estudio de Silvita, como o Zarzal o chamaba. Gardel foi un dos seus máis fiéis clientes. Despois de se coñecer en 1917, en 1923 pousou nuevamente ante o lente de Silvita vestido de gaucho. E 5 anos despois volvería ao seu estudo previo a un recital que daría no Gran Teatro Solís. E finalmente acudiría de novo a Silva en outubro de 1933 para solicitarlle un encargo de 100 retratos que levaría a súa próxima xira por Europa. Silvita tomou así a serie de fotos de Gardel máis famosas e máis publicadas, retratos do mago que percorreron o mundo e que foron reproducidos en 1001 forma en todo o mundo, pero en Uruguai e na Argentina teñen un significado especial. Poden verse aínda hoxe en lugares tan diversos como o espello retrovisor dos taxis, en ómnibus, en libros, en discos, postes, revistas. É de destacar que Silva xamais cobrou un centavo por dereitos de reproducción. O retrato do Chambergo converteuse na fotografía máis coñecida de Gardel. O mesmo Gardel considerou as fotografías do Chambergo como as máis apropiadas á súa personalidade e foron as que elixiu para promocionar as súas xiras e as súas películas. Esas fotos de 1933 non só foron as máis famosas, senón as últimas fotos de Gardel. Cando Silva decatouse da morte do cantante en Medellín, expúxoas na vidreira. A noite, a xente rompeu o vidro e levou as imaxes como recordo. Silva comentaba: Gardel deixaba que o fotógrafo fixese o que quixese. Era distinto a outros artistas que creen que saben todo e non saben nada, porque non é o mesmo estar no teatro que sacarse unha fotografía. Gardel era tremendamente fotoxénico e tiña unha extraordinaria condición de pousar, o que facía o meu traballo máis fácil e gratificante. O seu sorriso ilumináballe toda a cara.
Foi en 1994 que José María e seu fillo Julio César decidiron pechar o estudo. Finalizaba así un capítulo no retrato fotográfico rioplatense que tivera o seu estudo como protagonista de máis de 7 décadas. Foi unha figura lendaria e un recordo nacional, americano e ata mundial. Viviu 102 anos, 82 deles detrás da cámara, e foi o retratista oficial de Carlos Gardel. O galego Silvita morreu o 2 de xaneiro do ano 2000. Foi un home que transitou 2 principios e 2 fins de século. Bueno, pois con Silvita e Gardel terminamos a nosa edición de hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá, como sempre, a 15X12 Radio Oriental, que é a emisora máis galega do dial uruguayo. Hasta o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe, e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.